rematar os 25 anos de trayectoria do Fórum Metropolitano. De que o Fórum para nós é como a nosa casa. Por mi casa primeiro. Mi casa, mi familia, os quiero mucho. Nos hemos sentido como en casa, estando muy lejos. Facedes desta unha casa a que un sempre quere regresar. Fórum para nosotros significa una segunda casa. Para min o Fórum é ese amigo co que te volves a reencontrar despois de moitísimos anos. He conocido a unos compañeros maravillosos que hoy en día ya considero mis amigos. El Fórum siempre ha significado un centro de nuestro corazón. Un punto de encontro, de intercambio de cultura. El Fórum es para mí un lugar de encuentro, un espacio cívico magnífico. O que máis resalto do Fórum é ese espazo aberto donde todos cabemos. El equipo humano es magnífico, que me han acogido con los brazos abiertos y yo me he sentido pues súper integrado y nada mejor que trabajar de lo que te gusta. Toda la gente que trabajáis en ese edificio, que hacéis una labor maravillosa. Un gran esfuerzo por parte de un equipo enorme de gente y un placer trabajar con grandes profesionales y enormes compañeros. Ha sido maravilloso poder trabajar con un equipo tan bueno, tan profesional y donde te puedas sentir tan a gusto cuando vas a trabajar. Eso es importantísimo. Y la verdad es que lo mejor es la gente, toda la gente que ha pasado. Desde un día hasta 2 meses, hasta 20. De todo o equipo de persoas que traballan no Fórum e do gran ambiente que hai a xente que participa en todos os seus programas e actividades. Felicitar a todo el equipo humano, tanto el actual como todo lo que lo hizo posible durante todos estos años por este 25 aniversario. Grazas por ese espazo para o teatro e para a cultura, grazas á súa xente e a todo o persoal que fai posible unha cousa tan fermosa. Feliz cumpleaños, Fórum. Gracias por dejarnos trabajar cuando nos facilita en el proyecto, por apoyarnos. Unha aperta moi grande para todos os compañeiros e compañeiras que compartín 1001 aventuras e sobre todo para os usuarios e as usuarias que sin vos nós non somos nada. Gracias por ser, estar e crecer. Muchísimas gracias por ser nuestro faro. Amosar pois a miña gratitude por ter estado actuado no Fórum. Yo me inscribí en el Fórum buscando un paracaídas que ralentizara mi caída personal, pero lo que encontré fue un globo que me subió a las estrellas. Nunca nos olvidaremos de vosotros, de cómo recibís a los niños, presentáis los trabajos y nos tratáis a los artistas. Así que só podo felicitarvos pola vosa labor. Tiveron o detallazo de incluir o meu traballo nun festival de jazz. Eu recordo a primeira vez que actué nun auditorio que foi ali. Y recuerdo con muchísimo cariño las dormidas, aquellas veladas, que eran noches súper divertidas. Enseñar a leer a una señora muy mayor, Carmen. Me acuerdo de ti. Aqueles luns pola tarde eran explosivos, pasábamoslo genial, coas nosas coreografías, cos nosos adestramentos e coas risas que botábamos. Non me olvido nunca de aquella vez que fui por primera vez al Fórum Metropolitano y estaba Agustín subiendo y bajando y colocando baldes para corregir el tema de las goteras. Foi todo un reto, porque era a primeira vez no Concello da Coruña que se poñía en marcha unha experiencia de xestión que integraba diversas áreas municipais e unha entidade social. Conseguir finalmente levar a cabo durante estos 6 anos un festival que foi referencia nacional e internacional, sin dúbida, e sigue sendo. Fixeron de Coruña un referente a nivel estatal no eido do teatro para a infancia e a xuventude. Entusiasmarme y buscar todas las fórmulas para que todo lo que hiciésemos fuese lo más profesional posible. Que he sido profundamente feliz preparándolas y ayudando a muchas personas a reflexionar, a pensar, a tener un poquito de mejor memoria, a disfrutar con la historia. Para nós é sempre unha alegría ir a Fórum, poder levar o teatro ás escolas e que as escolas veñan o teatro e tamén o público familiar. Y en definitiva, darnos una mejor calidad de vida. Toda la serie de valores que se transmiten por las emociones que consigues igualmente despertar en el público, en los alumnos, en los ciudadanos de distintas edades. Quería dar las gracias por enseñarme el significado de una palabra que no conocía, ambigú.
Yo aquí descubrí muchas cosas que yo no sabía que me gustaban. Decir Fórum Metropolitano foi e supoño que seguirá sendo sempre evocar cousas gratas, emotivas, importantes. En este intre, máis que nunca, pensar na lectura como unha forma de ocio con todos os seus valores en positivo é imprescindible. Yo definiría el fórum como un aglutinador de personas con intereses similares y al mismo tiempo diferentes. Y ha sido un lugar donde he podido expresar mi esencia. Sobre todo una apertura de mente brutal y un espacio de diálogo, un espacio para compartir. Porque nos sentimos muy orgullosos de haber participado en numerosas ocasiones en vuestra programación. Eso. Ojalá nos veamos pronto. Salud. Salud. En algún momento todas pasamos por la biblioteca del Fórum e guardamos moi bo recordo desa etapa. Así que felicidades, compañeiros, parabéns por estes 25 anos. Moitas grazas a todos e todas os que conseguichedes nestes 25 anos, que o Fórum fora un lugar de referencia para todos nós, un sitio onde estudar, ler, rir, aplaudir e soñar. Grazas de corazón. Cumpleaños feliz, quiero yo compartir 25 años juntos, fue en el Fórum feliz. A ver si ahora puedo apagar la cámara esta por el... Hola. Hola. Jo, pois, Gema, a verdad que o vídeo estaba tremendo, eh? Estaba guapísimo. Oh, Juan! Tanta luz hai aquí! Non facía falta poñer o vídeo todo enteiro para o ensayo. Claro, non facía falta poñer enteiro, Juan, que te pasaches un pouquiño. Mi madriña, vale, mira. Nós salimos de aquí. Sí, salimos de aquí. Agora no ensayo, que está Espera, Iván, espera. Que? Creo que as luces non che deixan ver ben. Que pasa? Atende un momento, mira as butacas. Hai xente sentada, saudando aínda por riba. No. Sí. Fíjate ben outra vez. Isto non é o ensayo? Non. Era hoxe. Pero hoxe día é 13. No, é 12. Pero cambiouse a data? Sí. Fíjate ben nas butacas. No. Xa me parece a min. Vale. Quen está? A alcaldesa. Entre outras personas. Alcaldesa? Está ali. Inés? Sí, aí. Hola, Inés. Vale. Vamos a centrarnos. A nos dixéronos que tiñamos que presentar. Entonces, somos profesionais. Sí, somos profesionais. Entonces, primeiro punto dun profesional, peinarse. Vale. Peínate. Voume peinar. Vale. Acicálate, estira a camiseta. Estira a camiseta. O que dé. Vale. Pero, Gemma, non te das conta de que vamos vestidos como se fósemos ao xinasio? Sí, a dar unha clase de zumba, podía ser. Bueno. Que vou en chándal e levo unha camiseta de publicidade. Pero somos profesionais, ante todo. Entonces, respira. Respira, solta. 2, 3, dame a man. Vámonos a facer así. Vale. 1, 2, 3. Tienes que venir comigo. Vale, vou. 1, 2 e 3. Iván. Bueno, vou, vale. Mira. Un pequeno. Atende. É sencillo, sí? Un pequeno, vale. Sí. Así? Sí. Colles aire? Sí. Estende la man? Sí. E fas, hola. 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 E ahora outra. Hola. A que non era tan complicado? Pois non, a verdade é que non era tan complicado. No? Hola. Bos días, que tal estades? Ben? Bos días nas vosas casas tamén, os que nos estades vendo. Bos días. Moitas grazas por estar aquí neste día tan importante para nós, para todos os que formamos parte da familia Fórum. Un aplauso para todos vos. Iván. Que? Eu enténdote, pero eu desta guisa non podo seguir. Eu parece que vou dar zumba en vez de presentar unha gala, así que
sentindo moito. Vasme deixar só? Sí, porque ti a tope contigo. Tú puedes. Dalle. En serio? Bueno, pois xa que estamos con aplausos, imos darlle un aplauso a Gema e máis aos compañeiros que, por desgraza, non poden estar aquí, xa que por motivos de aforo e as plazas limitadas, moitos deles están traballando, entonces seguro que este aplauso que lle acabamos de dar lles chega moi forte o corazón. Vale. Bueno, para seguir saudando, pois saudamos as persoas que son as responsables da programación, de que estamos aquí, Gema e máis eu, Iván, que, bueno, a verdade é que non elexiron moi ben, pero que lle imos facer? Un aplauso para eles, tamén. Igual podo atopar unha americana, non? Cunha americana igual vou mellor, vos que credes, sí? Bueno, estupendo. Así que tal, guai? Moito mellor. Bueno, hombre, así sí. Para nós é un placer abrirvos as portas da nosa casa para que coñezades pola nosa parte, pola parte dos nosos convidados. Xa non só o pasado e o presente dun edificio que leva 25 anos en pé, senón as persoas que forman parte deste proxecto. Porque dentro dos edificios emblemáticos como este están tamén as persoas emblemáticas que traballan nelas. Persoas que dotan os lugares de vida, calor e humanidade necesarias para que estes espazos se convirtan no que se convertiu o Fórum ao longo de todos estes anos, nun centro de referencia para a cidadanía. Estas persoas, irrepetibles e, sobre todo, imprescindibles, fan que o lema deste aniversario, fan que Somos Fórum cobre todo o significado. Para todos eses traballadores e traballadoras, para todos os meus compañeiros e as miñas compañeiras, grazas. Grazas de todo corazón. Pero antes de darlle paso a estas persoas, imos facerlle unha pequena homenaxe a este edificio tamén, que é un edificio con carácter, e como todos os edificios con carácter... Xa estás aquí, Gema! Bueno, que pasada. Mira, xa estamos máis ou menos ben, Sí, lles estaba falando que este edificio ten carácter. Este edificio, claro, porque antes de falar das persoas, era o que dicías ti, este edificio ten moitísimo carácter, porque tuvo que loitar contra as inclemencias do tempo. Está ao preto dun río. No seu momento íbase converter nun centro comercial e acabou converténdose no que estamos hoxe agora, un centro cultural, que celebramos o 25 aniversario. Pero non só eso, eu nunca fui moi boa estudiante de historia, entonces, para falarnos da súa historia, do seu pasado e do seu presente, temos hoxe con nós a Asociación de Vecinos Oza Gaiteira aos Castros e a Emilio Vega Rodríguez, por favor, un forte aplauso para Emilio. Bueno, bos días a todos e todas. Gracias por chamarnos a dar a nosa aportación á historia do Fórum Metropolitano e do Parque Europa, que temos aquí ao lado, é todo o mesmo paquete, non? Se me equivoco en algunha data, en algún detalle, perdonade, pero, bueno, a memoria xa non é o que era tampouco. Foi no ano, en xaneiro do 78, sobre as 12:50 da tarde, cando unha explosión, un estoupido moi grande, alertou todo o barrio, sacou os veciños á rúa, e, bueno, creo que non só o barrio, creo que alertou a toda a cidade, porque había instalado un depósito de Camsa, que a factoría de Camsa estaba en este espacio. O depósito realmente non se sabía moi ben por que había instalado, decían que si acumulación de gases, etc. A cuestión é que ese depósito tiña 2.500.000 litros de gasolina. A Camsa naquel momento tiña 18 depósitos, 4 deles
tiñan gasolina dentro, con un total aproximado de uns 11.000 litros de gasolina. Unha bomba de reloxería no medio da cidade, además contravindo toda medida de instalación, é dicir, non podía estar unha factoría deste tipo no sitio que estaba, sin coñecemento das medidas de seguridade, incluso na prensa posterior se falaba de que podía haber unha resposta inmediata a calquer accidente con cerca de 500 médicos, habilitar baixos, garaxes, bueno, en fin, un pouco como funcionaban as cousas, non? A cuestión é que a Asociación de Veciños viña de 2 anos antes pedindo a sacar os depósitos da cansa e a factoría deste espacio, non? A asociación tuvera entrevistas ca administración, había mandado escritos ás autoridades, comunicados de prensa, había feito debates na Asociación de Veciños para crear, digamos, un ambiente de presión sobre o Concello e as autoridades en Madrid, a fin de contas, Cansa era un monopolio do Estado, para sacar a factoría daqui, non? De todo isto, si queredes, hai constancia escrita na prensa, é dicir, nas hemerotecas, non? Cando instalou o depósito, bueno, esos gases, a resposta da Asociación de Veciños foi inmediata. Hubo entrevistas ca administración, co Concello, co director da Cansa, co director regional de Cansa. Cansa tiña varias factorías en Galicia, debates na Asociación de Veciños. A consecuencia de todo foi a convocatoria de unha manifestación o día 17 de febreiro dese ano, que contou co apoio cívico de todos os movimentos de asociativos da cidade da Coruña, asociacións de veciños, sindicatos, partidos, e de feito foi unha manifestación masiva, tendo en conta, ademais, que saíamos en ese momento moi lentamente dunha ditadura franquista, e onde non había, digamos, esa posibilidade de liberdade que houbo e a posibilidade de resposta que houbo a convocatoria da Asociación de Veciños, con un lema, ademais, que era que antes de que esa tarde fora a Cansa do noso barrio. Como unha anécdota que vou contar quizás moi simpática, a asociación, membros da asociación, fomos a visitar os depósitos da Cansa despois de baleirados, iba o director da Cansa, recordei que iba Campos Ramai, que era concelleiro no Concello da Coruña. Eu preguntei a Campos Ramai se os depósitos realmente estaban baleiros, se nos podíamos fiar. El me dixo que tirara unha cerilla. Eu lle dixen que a tirara a él, claro. A verdad é que ningún dos dous tiramos unha cerilla por se acaso. Ben, a Asociación de Veciños tiña xa de antes, xa digo que levábamos 2 anos pedindo sacar a Cansa do barrio, xa tiña unha proposta de que facer nese espacio, unha táboa reivindicativa que incluía zonas verdes, deportivas, un centro cívico e unha gardería. O centro cívico nós pensábamos que podía ir no antigo edificio da Cansa, que era un edificio de pedra, o edificio administrativo, pero, bueno, iso ao final tirouse para facer precisamente o fórum, non? Creo que da loita dos veciños, das movilizacións que fixemos e da vontade política do Concello, que hai que reconocerlo, saiu precisamente o Fórum Metropolitano e o Parque Europa. Saiu nun tempo que eu chamo, un período de tempo que eu chamo quizás un tempo a la española, non a la madrileña, a la española. É dicir, a explosión foi no ano 78, o avance do Plan Xeral de Ordenación Urbana, chamábase daquela, non municipal, foi no 81 calificando os terreos como zona verde e equipamento, no 82 desmanteláronse os depósitos, o convenio para a cesión dos terrenos produciuse no ano 86, e aquí tamén quero recordar que a Asociación de Veciños pedía unha reinversión gratis que se reinvertiran gratuitamente os terreos ao Concello.
Realmente esos terreos non foron gratuitos, non? Cansa sacou a tallada de instalar 5 gasoliñeiras no centro da cidade, bueno, unha foi en Alfonso Molina, e o resto no centro da cidade, incluso uno na nosa barrio, aí na Ronda de Outeiro, no Montiño, que non chegaron a instalar porque tamén tuvemos unha resposta judicial e de manifestacións contra esa gasoliñeira e ao final non se chegou a instalar. E aparte que hubo que darlle unha indemnización. Cando Cansa, a final de contas, era un monopolio, era unha empresa do Estado, e o Estado podía tomar medidas ao respecto. Bueno, quero recordar que quizás esta situación é o que creo que se chama un déjà vu ca situación actual dos terreos portuarios, non? De alguna forma son terreos portuarios, os veciños, o movimento cívico da cidade pide que se revirtan gratuitamente ao Concello, e parece que hai xente que quere facer negocio cos terreos portuarios. Ben, no ano 90 se adxudicou o proxecto, dicir, con unha revisión bastante importante do proxecto inicial, que era de Xosé Manuel Casabella, que era un proxecto moi bonito. No 91 hubo a cesión definitiva dos terreos, e no 95 inaugurouse o Fórum Metropolitano. Ben, dicir, o Parque Europa e o Fórum Metropolitano parécese bastante o que solicitaba a Asociación de Veciños. Espacios verdes, pistas polideportivas, un espacio de tipo centro cívico para que os veciños puderan desarrollar as actividades, etc. E creo que, ademais, que tuvo un aspecto, está tendo, un aspecto moi positivo na veciñanza, no barrio, incluso na cidade da Coruña, non? Hai unha asistencia masiva dos veciños ás actividades, a Asociación de Veciños desarrolla actividades dentro do fórum, en fin, me parece que é un traballo moi importante, unha resposta moi importante dos veciños, que é interesante, que os veciños respostan as propostas que se fan desde o fórum. E xa digo que creo que non se diferencia moito da proposta inicial da Asociación de Veciños. Somente meter unha pequena cuña que a Asociación de Veciños pedía xa daquela unha gardería no Fórum Metropolitano, no espacio exterior, evidentemente, que era moi necesaria. Habíamos feito un estudio sobre as necesidades educativas do barrio, quizás alguén dos que hai aquí se acorde do asunto, e unha das cousas que pedíamos era unha gardería nos terreos do Fórum Metropolitano. Ben, esa gardería non se fixo. Francisco Vázquez, o alcalde de momento, si fixo unha cafetería, e, bueno, pois en vez da gardería temos unha cafetería. E quería meter aquí a cuña no sentido de que rectificar es de sabios, e quizás ainda estemos a tempo de poñer a guardería en vez da cafetería. Moitas grazas. Bueno, despois desta maxistral clase de historia, e agora que xa estamos os dous un pouco decentes, imos falar un pouquiño nós tamén. O facer estas presentacións démonos cuenta de que, sí, o edificio é moi importante, pero tamén é moi importante, e por eso somos fórum, da xente que nos ven visitar, dos nosos usuarios. Eses usuarios que teñen as inquedanzas, as dúbidas, que comparten con nós e que veñen aos teatros, aos obradoiros, o programa de ocio. Aquí o auditorio tamén. É que, claro, que se fan aquí no auditorio. Persoas que se converten en parte imprescindible e esencial. A nosa próxima invitada é unha desas persoas. É unha persoa que, bueno, empezou sendo usuaria, conquistounos como profesional e agora podemos dicir que é a nosa amiga. É unha parte máis da familia Fórum. É filóloga, poeta e directora da editorial Apiario, pero tamén é unha nai que asiste con toda a maxia e todo o cariño do mundo as actividades que realizamos. Con todas e todos vos, Dores Tembrás!
espazo público, lugar de encontro principal arredor do cal se reúnen os cidadáns. Este o Fórum da cidade. A vontade coa que naceu hai 25 anos foi precisamente esa, a de reunir, a de facer comunidade, propiciando a convivencia non só da veciñanza do bairro, sino de toda a cidade. Son moitas as frontes que o Fórum tenta cubrir a través da acción social. Por ese motivo, o impacto no ámbito sociocultural se fixo sentir dende tan pronto, atendendo ás necesidades dos individuos, pero tamén das familias, pois estamos ante un centro con actividades de formación e ocupación de tempo libre, cun programa de lecer que se fixo máis e máis ambicioso cos anos. A maiores dos servicios administrativos, Rexistro e Información Municipal e o Centro Municipal de Información Xuvenil, este espazo configúrano a sala de exposicións, Plataforma 14, a Biblioteca Municipal, a aula virtual, as salas de cine e o auditorio. Cada unha delas cos seus propios programas que se expanden segundo a estación. Pero na celebración de hoxe non podemos deixar de aludir de forma especial a dous piares fundamentais: o programa de lecer e a biblioteca. Grandes éxitos que percuten directamente e acotío nas persoas. Verán, tiven a sorte de participar durante anos nese programa de lecer. Por iso, permítome contarlles en primeira persoa que o que vivín nel creou en min unha profunda admiración. Sigo en contacto con algunhas das persoas que coñecín daquela. Tamén é certo que a literatura axudou a selar uns vínculos poderosos. Pero sei que é precisamente ese o segredo do éxito deste programa. A paixón e entusiasmo que se contaxia entre a comunidade que a compón. Unha das redes que me fai sentir máis orgullosa da nosa cidade é a das bibliotecas municipais. Entrei por vez primeira nesta, na do Fórum, cando era unha adolescente. Se non lembro mal, o motivo fora preparar un traballo para o instituto. Non lembro o traballo, pero sí a sensación cando entrei, a luz do espazo. Para min, a biblioteca é o corazón deste lugar. E hoxe, máis que nunca, falar dela é falar das persoas, das que, dende hai 25 anos, acoden a ela a atoparse, a compartir. Persoas que diariamente veñen a ler os xornais, a estudar, a participar dos seus clubes de lectura, a outras propostas. A cultura ocupa un lugar relevante no Fórum. Penso como usuaria nos concertos, pezas de teatro, filmes e conferencias aos que asistín aquí e que forman parte do que son. E igual que a terraza trae para min memorias daquela noite de verán na que conversei con Javier Trigales sobre o filme El Cazador, estou segura de que cada usuario podería compartir datas sinaladas na súa biografía protagonizadas aquí, neste mesmo lugar dende o que leo. As recentes circunstancias puxeron de relevo a importancia dos afectos e os coidados. Tanto usuarios como persoal traballador foi máis consciente que nunca do papel que xoga o Fórum nas súas vidas. Por iso é de xustiza sinalar que foi
grazas á entrega das responsables deste espazo en todas e cada unha das súas áreas que se buscaron alternativas para que esa rede tecida durante tantos anos seguise salvándonos. Coñezo ese compromiso e entrega de primeira man porque coñezo a algunhas das persoas que están detrás do fórum e que pasarán nos minutos, e están pasando por aquí a compartir a súa experiencia. Para elas, hoxe, é un día importante. Os aniversarios son a excusa perfecta para facer reconto, acabamos de escoitalo, para repasar o acontecido, lembrar anécdotas e tamén momentos difíciles. Se somos o espazo que habitamos, o fórum constitúe unha parte de nós. Feliz aniversario a todos os que construen cada día este lugar. Hoxe non só se fan os 25 anos deste edificio singular, como dicían antes, sino que estamos aquí para celebrar a urdime que dende hai tanto nos constitúe. Longa vida a quen coida da cultura, a quen propicia o encontro, a quen estimula a curiosidade e as necesidades intelectuais e emocionais. Son coñecedora da ilusión que hai hoxe aquí. Todo o que se moveu para sinalar este día. Nun tempo no que estamos privados de moitas alegrías, ten máis valor este empeño por reunirnos, mirarnos e poder dicir por outros 25 anos. Parabéns. Hola de novo. Vale. Que pasa, Iván? Que che pasa? A ver, vouche contar. Que agora temos que dar paso aos directores e directoras de Fórum. Sí. E eu estaba a preguntar cales son os criterios técnicos de contratación que se rixen para contratar a estes directores. Eu que sei. Eso teñen que saber eles. Explícoche por qué. Vale. Perdón. É que todas son persoas moi diferentes entre eles. Pero hai unha cousa que teñen en común. Eu creo que ese é un requisito imprescindible para ser director ou directora de Fórum. Sorpréndeme. É que todos os directores ou directoras teñen que empezar, o seu nome ten que empezar pola letra A. Pon aí, A. A ver. Non entendo. Non entendes? Non. Sin problema, vouche explicar. A directora actual chámase Ana. Vale, vou me centrar. Antes que ela, estuvo, aínda que durante moi pouquiño tempo, Alicia. Outra. Ao final vas ter razón. O primeiro director foi Agustín. Vale. E incluso houve unha directora que se chamaba Begoña e a que non sabías como lle chamaba todo o mundo. Non. Abi. Xa. Pero ahora veño eu a tocar así un pouco. Estás a esquecer de alguén? De quen? De quen? E empeza por B de Betina. Pois acabamos de desmontar a teoría. Que era unha teoría impresionante, pero para ser un criterio... A non ser que... O primeiro editor
Agustín. Ajá. A segunda directora, Betina. Non, Begoña. A terceira directora, Betina. E Ana. Vamos bailar. ABBA, como grupo de pop. Pero mellor é que teñen estructura de soneto. É que como somos bibliotecarios sabemos destas cousas. Sempre che molou. Pero mira, a BBA. Deixate de lerias. Que che parece se lle damos paso despois deste criterio de contratación? O A más B do edificio, o primeiro e a segunda directora do edificio, Agustín Lorenzo e Begoña Llamosas. Colles ti. Bo día, un placer estar aquí para celebrar con todos vos os 25 anos da posta en marcha dun proxecto tan querido como é o Fórum Metropolitano. Como teño medo de divagar en demasía, vou ler a miña intervención. Disculpádeme. Celebrou xa como a partir dunhos movimentos sociais se produce a retirada dos depósitos da CAMSA e se procede á construción de un conxunto de intervencións constituídas por un parque, un aparcadoiro subterráneo, un edificio de hostalería, un centro comercial que serían explotados por unha empresa concesionaria. 2 anos despois de construirse todo isto, o goberno municipal decide recuperar a concesión do centro comercial e convertelo ca financiación da Unión Europea nun centro de servicios socioculturais e administrativos. Así naceu o Fórum Metropolitano como espacio físico que, a súa vez, ven condicionado por unha determinada estrutura anterior de centro comercial. Unha vez transformado o edificio, tardouse un ano en decidir, para poñelo en marcha, o xeito de xestionar coordinadamente este ente formado por unha ventanilla municipal, unha unidade de servicios sociais e outra de policía local, un centro de información juvenil, unha oficina de información sociolaboral, unha biblioteca, un salón de actividades sociais, 2 minicines, un auditorio con servicio de ambigú e unha aula de formación sociolaboral da Fundación Azcor. En abril de 1996, o alcalde Francisco Vázquez designa responsable da posta en marcha do proxecto a José Luis Méndez, concelleiro en ese momento de Cultura e Educación. E este ofréceme a min, que neste intre formaba parte do personal, como traballador eventual, do personal do Servicio Municipal de Educación. Perdón, acabo de perderme. Ofréceseme a posibilidade de vir a coordinar esta labor. Establécese un prazo máximo dun mes para que no edificio se empecen a prestar os servicios previstos e danse as indicacións oportunas para que se dote o mesmo do persoal, equipamento e logística necesarios. Así chegamos ao 13 de maio, día no que o Fórum Metropolitano abriu as portas á cidadanía. A partir desa data comenzase a traballar para facer posible o que vai constituir a esencia do Fórum Metropolitano, un proxecto ao servizo dos cidadáns no que estes van a ser axentes activos en base a 3 eixes fundamentais. 1. Descentralización administrativa. 2. Actuación integradora como espazo para a convivencia e interacción de persoas de diferentes idades, necesidades e intereses. E 3. Potenciación da participación social. Estes son os principios que veñen resendo o funcionamento, pero o que realmente constituye a súa esencia
son as persoas que prestaron servizo nel en todo este tempo. Pouco a pouco foise cohesionando un grupo que destacaba polo interese no traballo e o espírito de colaboración, dedicación, entrega e compromiso ao servizo público. Daí ven seguramente o que algúns denominamos estilo fórum de facer as cousas. E por iso podemos decir, somos fórum. Como remate, quero deixar constancia que para min foi unha honra formar parte dese equipo. Sen lugar a dúbidas, foi o destino no Concello da Coruña que máis satisfaccións me deu. E paso xa a palabra a Begoña Llamosas, Avi, que no ano 2002 se fixo cargo da dirección do Fórum Metropolitano e que, sen dúbida, é unha das persoas que mellor encarnan os valores do estilo Fórum, aínda que, lamentablemente, deixou o Concello da Coruña sin ter a debida recoñecemento administrativo. Moitas gracias. Avi. Bueno, realmente el vídeo que pudimos ver de realmente compañeros del edificio, de usuarias y usuarios del edificio, de las compañías de teatro, resume lo que yo podría decir realmente de lo que es y ha sido Fórum, ¿no? Para nosotros Fórum ha sido un cúmulo de experiencias, es, como bien decían todos, nuestra casa. Nos sentimos de Fórum todos los que hemos trabajado aquí y hayamos estado en otros sitios o estemos en otras partes, ¿no? Es como nuestra familia. Realmente, Fórum es el edificio del que habló la gente, las personas de las que destacó Agustín, que es para nosotros también lo fundamental, pero Fórum es un proyecto. Fórum es un proyecto, una forma de hacer las cosas, de hacerlas distintas. De hacerlas distintas una administración donde las cosas parece que son rígidas, pero donde se pueden hacer cosas de otra forma. Y Fórum es un proyecto que nos hizo conocer, además de la palabra ambiguo, como decían en el vídeo, la palabra maestro, al menos para mí. Hay dos personas que lideraron este proyecto, que son Agustín Lorenzo y José Luis González, que luego intervendrá, que son dos personas que han puesto en valor lo que es la palabra maestro. Alguien que piensa, dirige, acompaña, facilita ideas, potencia las ideas de los demás y da facilidades para hacer unos caminos, a veces difíciles, a veces ingratos, pero caminos enriquecedores, caminos de los que yo creo que todos hemos aprendido a hacer las cosas de una manera diferente, a cuestionarlas, a opinar, a que se nos escuche. No siempre es fácil. Posiblemente las cosas no tienen que ser fácil para ser un reto ni para conseguir logros. Está claro que para nosotros ha sido vivencias trascendentales. Recordamos a todos los compañeros, todo el mundo nos ha aportado cosas y ahora que tengo un micro y un directo, quiero recordar también a compañeros que no están. O sea, no porque hayan ido y venido, sino porque ya no están con nosotros, como es Kiko Cotelo. Posiblemente porque era un ejemplo de cómo hacíamos aquí las cosas, es decir, las discutíamos, no siempre estábamos de acuerdo, pero salíamos adelante. Es con la colaboración de todos y todas, de estos compañeros, pero es por haber tenido un proyecto, gente que lo lideraba y auténticos maestros. Tantos los dos citados como todos los que han estado en el programa de ocio, en el escenario, en la oportunidad de haber tenido programación estable de artes escénicas, la programación estable de cine en versión original subtitulada, nuevos proyectos, nuevas posibilidades y cosas que se mantienen con el tiempo. Las artes escénicas, este escenario ha sido una vivencia importante para tanta gente, como veréis también en el vídeo, espectadores que ahora son actores, directores. Yo no sé qué quiero decirte. Somos Fórum, que antes decíamos somos forumeros. Gracias, la verdad, por haber podido estar en este edificio, proyecto. Para mí ha sido, bueno, parte de mi vida.
vamos alá. Bueno, quieto parado todo o mundo. Quieto parado. Quieto parado. Porque ahora imos falar do noso. Sí. Agora tocanos a nos. Imos falar das bibliotecas. Un lugar onde a Instagram era o Heavy, o Zipizape das bibliotecas, o Jimmy Oñam, a Sonia e Selena. Non te pases. Sí, ¿no? Xa me estaba crecendo. Encontraron o seu lugar, a pesar das súas grandes diferenzas, como ben se pode apreciar, e de todas as cousas atoparon o seu lugar, o seu soño de traballar nun lugar cheo de maxia, cheo de bons compañeiros, é un lugar onde todas as nosas voces son atendidas, onde todos tomamos o noso espazo e, sobre todo, un lugar onde cumprir cos nosos usuarios. Un lugar onde, como ben dixeme, cumprimos cos nosos usuarios, onde prima o compromiso cos cidadáns. É un lugar que vai máis aló dunha soa biblioteca. Sí, porque é unha rede. É unha rede que está tecida con fíos que veñen de moitos sitios. Algúns deses fíos moi importantes están por aquí por entre o público. Gustaríanos dar voz a todas as persoas que formamos parte da biblioteca para que escoitara desde primeira man o maravilloso que para nós, e que me emociono porque é un traballo espléndido, o emocionante, o maravilloso que para nós achegar a lectura, aos libros e a cultura a milleiros e milleiros de cidadáns cada ano. Pero todos non poden vir, así que temos só a dúas persoas, que son a primeira directora da biblioteca e a directora actual, Chus Teijo e Meri Conchado. ¡Guapas! Ola, bos días a todo o mundo que está presente aquí na sala e as que nos escoitan desde ben lonxe. Antes de nada, dar as gracias á organización deste 25 aniversario do Fórum por lembrarse de mí, tendo en conta que si ben eu formei parte deste proxecto no momento da inauguración en 1996, non é menos certo que traicioneino, porque alá polo ano 1999, cando decidín cambiar de rumbo bibliotecario e optar por lo barrio máis coruñento da cidade, Monte Alto, donde aínda continúo despois de 21 anos e donde seguramente me xubilarei. Dito isto, o arranque, o inicio de Fórum representou un hito relevante na cidade e a posta en marcha da biblioteca foi unha experiencia moi ilusionante. Éramos pouca xente, pero tiñamos todas as ganas, toda a forza e todo o ánimo para rachar os muros da biblioteca e achegarnos á cidadanía. Nació así o concepto de biblioteca. Nacía así a biblioteca. Tamén me pasa como Agustín, que entre os nervios perdínme. Nacía así a idea, o concepto de equipamento cultural de proximidade. Por outra banda, destacar que esas ganas e ese entusiasmo sigue vixente na filosofía, no modo de facer da actual rede das bibliotecas municipales. Nada máis e nada menos que 8, case 9, con un punto de lectura, de bibliotecas municipales espalladas por diferentes barrios da cidade. Era por aquel entonces a Biblioteca do Fórum a primeira biblioteca ubicada, integrada nun equipamento multidisciplinar. Compartíamos espacio ca policía, con servicios sociais, con Azcor, Asociación de Discapacitados. Éramos varios, éramos diferentes, éramos diversos, pero formábamos un solo equipo. Son moitas as lembranzas, as experiencias, os momentos compartidos que todavía perduran nese espírito, nese modo de ser e facer do Fórum, que entre todos e todas fomos quen de sementar. Por último, hai que ser breve, non quero esquecerme de compañeros e compañeiras que non están aquí presentes, tanto da biblioteca, Lourdes, Kiki, Avi, que formou parte antes de ser directora do centro, foi tamén compañeira na biblioteca, da Alicia, María, de compañeiras como Cristina, Belén, Marta de Servicios Sociales, a Enca de Azcor, o a Emilio, Juan, Eva, María José. Antes mencionábamos a nuestro Kiko de Conserxería, sempre dispostos a botarnos unha man en calquera argallada que se nos ocurrise desde a biblioteca e, por suposto, a Agustín e José Luis González que lideraron este proxecto.
Sen máis, reiterar o meu agradecemento á organización deste evento e apostar e brindar por outros 25 menos, canto menos, do Fórum Metropolitano. Sen máis, doulle a palabra á actual directora da Biblioteca, Meri Conchado. Gracias, compañeira. Bos días a todos e a todas. Fai 20 anos, o equipo humano que empezamos a traballar na biblioteca presentáronsenos varios retos. O que xorde asumir un novo traballo con un proxecto xa en marcha, como era este caso, o de traballar nun centro cultural con servicios integrados para a cultura, o lecer e a administración, este concepto era algo innovador e único na cidade. E pertenecer ao sistema municipal de bibliotecas que naquela época estaba en pleno crecemento e expansión, sendo referente a nivel nacional. Desde o primeiro momento, o personal da biblioteca asumimos estes retos, da man do Espírito Fórum, baseado na democratización da cultura, cuxa filosofía tamén compartíamos desde as bibliotecas municipais. E rodeados dun ambiente de traballo no que se respiraba empatía, cooperación, entusiasmo, amizade, profesionalidade e un longo etcétera. En todos estes anos, a biblioteca mudou e evolucionou nos seus programas, actividades, así como nas súas instalacións, e o fixo anticipándose aos intereses dos cidadáns en constante cambio. Daí que fósemos pioneiros en moitos programas, como os clubs de lectura, a inclusión digital, hasta chegar á actualidade, na que apostamos por unha biblioteca plenamente inclusiva, e todo iso sin perder as sinerxias co edificio. O coñecemento compartido e a colaboración son a base das persoas que traballamos en Fórum. Por iso traballamos conxuntamente en actividades, programas, unimos esforzos para conseguir que o Fórum sexa un gran referente cultural na cidade. Falar de Fórum é falar de sentimentos, de amizades, de moitas vivencias compartidas, de momentos de moitas risas e complicidade, e tamén de moitas, pero que de moitas ceas e celebracións. Gústanos festexar, calquer pretexto é bo para brindar todos xuntos. Somos unha gran familia. Aquí forxamos unhos lazos especiales entre todo o personal que el tempo non poda borrar. O personal da biblioteca só podemos decir: somos Fórum e sempre seremos Fórum. O levamos aquí. Moitas gracias. Un besiño ceo. E falando de bibliotecarios, que ese é o noso traballo e que xa queda demostrado que nos encanta, imos vos contar unha historia. É unha historia musical, por eso ímola contar a través dun vinilo. Hai moito tempo, unha rapaza de ollos pequenos e sorriso contaxioso traballaba no Fórum, nun pequeno punto de atención ao emprego, axudando as persoas desfavorecidas a volver a topar a ilusión. Era feliz, rodeada dos nenos que asistían ás actividades dos sábados e pola semana tamén regalaba xogos, fantasía e coñecemento no programa Luditarde. Co tempo, como todas as soñadoras, quixo voar e decidiu aventurarse a crear a súa propia empresa de animación, ocio e tempo libre. E cando a fixo posible, decidiu voar aínda máis alto ata crear o grupo que emula as grandes voces do soul que tanto lle gustaban. Temos a sorte de ter a esa grande soñadora hoxe aquí con nós, así que abride ben os oídos para viaxar no tempo, preparade moi ben o paladar para degustar unha das voces como é Aretha Franklin, así como a Reina do Sol de Nova Orleans. E nada, con todos vos, damos paso a Iria Mejuto e Richie Rozas, Black.
no matter who you are, no matter where you go in life, you just need somebody to stand by you. No matter how much money you have, oh, in life, you just need somebody to stand by you. When the night has come, the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, won't you stand, darling? Stand by me. Stand by me. Hear the sky that we look upon should tremble and fall, and the mountains should crumble to the sea. I wanna cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, won't you stand, darling? Stand by me. Stand by me. No matter if you're in trouble, yes, you stand by me. Oh, stand by me. Oh, won't you stand, darling? Stand by me. Stand by me. Hey, the old Jack, don't come back no more, no more, no more, no more. Hear the old Jack, don't come back no more. Hear the old Jack, don't come back no more, no more, no more, no more. Hear the old Jack, don't come back no more. Oh, woman, no treat me so mean. You are the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you use it so, you have to buy my things and go. That's funny. Hear the old Jack, don't come back no more, no more, no more, no more. Hear the old Jack, don't come back no more. What do you say? Hear the old Jack, don't come back no more, no more, no more, no more. Hear the old Jack, don't come back no more. Now, baby, listen, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. Don't care if it do, 'cause it's understood you ain't got no money, you just ain't no good. You have to pay my things, you have to pay my things, you have to pay my things, you have to pay my things. See the old Jack, don't come back no more, no more, no more, no more. Hear the old Jack, don't come back no more. What do you say? Hear the old Jack, don't come back no more, no more, no more, no more. Hear the old Jack, don't come back no more. Don't come back no more. Don't come back no more. Don't you come back. Qué difícil mo puseches, Iván. Chamámonos Black e somos unha banda de música coruñesa que reinterpreta grandes éxitos
da música negra. É obvio que é moi emocionante para mí, para nós, para mí en particular, porque por aí estades moitísimos dos meus compañeiros do día a día, de moitos anos de traballo. Querería agradecer a Ana Judel e ao equipo do Fórum por contar con nós para a amenización deste evento. E tamén a Inés, a alcaldesa, a todos os cargos pasados e presentes que están aquí apoiando a cultura e, por ende, a música en directo que tanta axuda e promoción necesita. Gustaríame pedir un forte aplauso para o meu compañeiro, guitarrista e compositor Richie Rozas. Eu chámome Iria Mejuto e como teño un micro e a oportunidade e a sorte de poder utilizalo, quixera aproveitar para decir estas verbas. Eu coñecín na miña carreira laboral moitos xefes, moitas xefas, uns suman, outros non, a vida mesma, e moitas mulleres lideresas que inspiraron o meu camiño. E hoxe, gustaríame utilizar o micro para destacar unha delas polo teu talento, pola capacidade que tes de liderar e motivar equipos, polo apoio incondicional para comigo. Moitas grazas por ser e por estar, por ser un símbolo na xestión cultural desta cidade, querida amiga Avi. I wish I knew how it could feel to be free. I wish I could break all the chains holding me. I wish I could break all the things that I should say them loud, say them clear for the whole round world to hear. I wish I could share all the love that's in my heart, remove all the bonds that keep us apart. I wish you could know what it means to be me. Then you see and agree every man should be free. I wish I could give all my love longing to give. I wish I could live like I longing to live. I wish I could do all the things that I can do, though the way overdue. I'll be starting anew. I wish I could be like a bird in the sky. How sweet it could be if I found I could fly. I saw to the sun and look down at the sea. Then I sing, 'cause I know, yeah, yeah, and I sing, 'cause I know, yeah, yeah, and I sing, 'cause I know, yeah, yeah, and I sing, 'cause I know. Oh, every man should be free. Oh, every man should be free. Oh, every man should be free. Oh, every man, más alto, should be free. Oh, every man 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 should be free.
retirar el micro. Bueno, impresionante, verdade? Que maravilla. Non mentíamos cando dicíamos Nada. que isto era un agasallo para todos os sentidos. Pero bueno, vamos a seguir falando do noso. E vamos a falar dun dos proxectos de edificio que máis implicación ten coa cidadanía. Un programa que oferta deceas de actividades para todos os públicos, cuxos talleres, ciclos, viaxes, obradoiros están sempre a reventar. E non é outro que o programa de ocio de INCE. E para ver que significa este edificio para os animadores socioculturais que traballamos nel, temos por unha banda a Correcamiños do Río Monelos, Esa. unha muller que está en todos os recunchos do edificio. Verala Vamos. pasar si eres moi hábil ca vista, si non, olvidádevos. Unha muller que busca calquer cousa lle vale para facer a diversión do resto. E non é outra persona que Laura. E por outra banda temos ao precursor de programa, un todoterreo da educación formal e non formal, unha persoa que formou a centos e centos de educadores neste edificio que é o seu edificio. Con todos vos, José Luis José González, González e Laura Cedrón. Ya está. Uy. Bo día. Realmente estar aquí e ver o que acabo de ver faime ter conciencia de algo do que sucedeu no fórum. Creo que, en primeiro lugar, ser maestro, ou intentar ser maestro, porque ser maestro hai que facelo ao longo da vida, significa difuminarse nas persoas que están con nós, para mostrarlles camiños, non para ser magistrales, sino para mostrar camiños que elas poidan despois percorrer. Esa é a miña intención, e parece ser que co isto de Somos Fórum aínda me dá máis pé para falar desa difusión do que é ser maestro ou intentar selo. Por outra banda, estuve recollendo tantas cousas desas presentacións. Falouse de agradecementos, falouse de valores, falouse de coñecemento. Tanto contido interior que significa que tamén fixemos algo por facer cidadanía. Por que aquel proxecto? Bueno, pois porque Agustín, a máis eu, coincidimos como persoal eventual no Servicio Municipal de Educación no ano 95. E no 96 invitoume a participar neste proxecto. É evidente que ese proxecto non naceu da nada, porque eu tiña xa unha bagaxe detrás que o único que intentei foi mostrar. Así que, en primeiro lugar, por qué? Porque a cidade é un territorio para a sociocultura, é un espazo educador, pero tamén hai que crear ao redor del unha comunidade de aprendizaxe. E isto verse é evidente porque estamos celebrando hoxe e porque é como a espiral invertida, tal como mostra a vosa esquerda esa espiral que hai aí, que empeza a nivel individual, pero que vai ascendendo hasta donde queiramos facelo. E que sirve para todas as idades, sirve para a diversidade das persoas e pode acoller a toda a cidadanía, porque facer cidadanía é o que ten que promover tamén a gobernanza. A través de un vademecum que eu puxen vademecum de constructos,
Porque na cidade hai cousas, hai evidencias, hai cousas que suceden a diario, pero tamén hai acontecementos. Hoxe é un acontecemento vindo de onde vivo aquí ao Fórum, o acontecemento máis importante que observei foi a peatonalización dos cantós. É dicir, ese é un acontecimento que non debera ser simplemente un cambio material, sino tamén habería que dicir, divulgar, fomentar aprendizaxe nese feito que se está facendo. Explicarlle á cidadanía por qué, explicar como debe utilizar esos espazos, explicar o que se pode facer neses espazos. Eso tamén formou parte do Fórum. E a través de, como dice o último elementos das imaxes, a facer didáctica, a arte de enseñar, a arte de educar, a arte de aprender a aprender, que eso non é doado porque non ven tampouco por obra de maxia, nin ven no paquete xenético das persoas. Así que esa arte precisaba de unha formación. E a formación acudimos a persoas, a docentes especializados, pedagogos especializados en distintas áreas, que viñeran ao Fórum, invitámonos a vir ao Fórum a que dixeran o que sabían, a que tamén emitiran eles os propios valores que levaban consigo. Hai aquí dúas persoas que están por eso, pola transmisión non solamente de coñecementos, sino de valores. Un deles, José Manuel Fraga, a quen invitei hai 25 anos a que viñera a falar da educación musical, da música como elemento formador interior. E tamén outra persoa que acabo de ver, a Fina Sedes, que dentro da plasticidade leva 25 anos impartindo coñecementos, sabiduría a través do manual da plástica. Persoas que foron capaces de seguir esa espiral, porque cada ano fan innovación, promoven outras cousas. Cítenos a eles, poderías seguir citando a tantos e tantos. E citos simplemente por fixar dous modelos de persoas que aportaron tanto. Pero tamén facía falta facer formación a novos xóvenes que saían cos seus estudos, con a súa titulación, e creamos unha figura, educadores urbanos, que recibiron 350 horas de formación que o Centro Municipal de Emprego deulles unha titulación conforme fixeran aquelas horas de formación e que se espallan neste momento polos programas de ocio nos centros públicos, nos programas propios do Fórum e incluso xestionando espazos e recintos culturales. Fálese de Javier ou fálese de Laura, que naceron daquel proxecto inicial. Tamén podría citar a Alberto e a Ana, que son os coordinadores actuais do convenio coa Federación Provincial de APAS que cubre os centros públicos da cidade. Mas todo isto, non é posible facelo sin un modelo de xestión. E ese modelo de xestión non pode caer na empresa privada. Non é doado facelo a través dela, porque isto de facer cidadanía non conforma mercado, conforma outra cousa. Nin tampouco se pode municipalizar todos os servicios, porque isto necesita un dinamismo que non é fácil lograr a través de funcionariado que este día a día impartindo coñecementos. E ten que haber outras fórmulas. E por aí aparecen o tecido civil, que tanto na Federación Provincial de APAS
a través do convenio que se firmou para os programas de ocio, pois no fórum foi esencial a figura da Fundación ECA. A Fundación ECA, Fundación para a Formación Permanente de Adultos, abriunos as portas porque a persoa que en aquel momento era a que dirixía ese centro de formación de adultos era Antonio León, que tamén está por aquí hoxe. Gracias a él, ao seu apoio, fomos quenes de firmar un convenio para levar a cabo toda esa programación que pasaba por xornadas iniciais ao comenzo de cada curso do que pretendíamos da formación dos cuidadores urbanos, da formación da cidadanía. Así que todo isto tuvo un porqué, que está documentado e que, sin falsa modestia, prosiguiu. O Espírito Fórum prosiguiu. E iso levoume ao Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e a través do proxecto Terra, un proxecto de coñecemento do territorio galego, das súas xentes e do seu habitar, e que recibiu o Premio Nacional de Urbanismo do Goberno de España e, ao mesmo tempo, tamén un premio de recoñecemento en Galicia, o Premio de Cultura de Galicia, otorgado por entidades socioculturais. Isto que acabo de dicir, este recoñecemento xeral, incluso fora do ámbito coruñés, quero dicilo para a todos os que somos fórum saiban que o espírito este trascendeu moito máis alá dos muros do propio fórum, dos muros da propia cidade para chegar a Galicia e incluso a Portugal. Gracias por ser, polo que somos e por este espírito. Grazas de verdade. Como ben dixo José Luis, eu son unha desas primeiras educadoras urbanas que fai moitos anos conseguiu captar e facer que os que somos maestros e nos sentimos como maestros disfrutemos tanto do noso traballo. Por eso o programa de Lecer, o que teño o placer de seguir coordinando, é tan importante. Son neles os profesores, os nosos usuarios e as nosas usuarias as que fan que ese programa sexa especial. Sexa especial porque eles teñen, o que facía referencia a José Luis, teñen interés por seguir formándose, veñen aquí a disfrutar e a aprender, e iso fainos moi fácil o traballo a todos os mestres e os profesores que estamos intentando impartir estos obradoiros. Non quero olvidarme tampouco dos nosos educadores, porque desa selección de educadores urbanos imos ido incrementando a xente e os nosos educadores fan que os nosos campamentos, que as nosas actividades con nenos teñan un valor especial, porque para nós é importantísimo e imprescindible que esos nenos que collemos, que son os pequenos ciudadanos que van a ir crecendo, se eduquen en valores. Parte fundamental do noso proxecto, da nosa filosofía. Non quero tampouco olvidarme de todos os compañeiros que fan que o programa de Lecer sexa especial, porque a verdade é que é un verdadeiro placer traballar con todos vos. Así que espero que por moi poquiño tempo sigamos parados no programa de Lecer, pero que o recuperemos en canto poidamos e volvamos a disfrutar tanto e compartamos con todos vos ese tempo que tan valioso é. Moitas gracias. Somos Fórum. Agora temos que darlle paso aos máis novos. Non é que sexan os moi novos en idade, pero sí que o son en espírito. Xa que traballan polo benestar intelectual, económico e social e de ocio da mocidade.
son as persoas que traballan no Centro Municipal de Información Xuvenil, un sitio que é de visita obrigada para toda a mocidade, tanto o seu espazo presencial como o seu espazo virtual. Un forte aplauso para Ana Judel e Quique Rodríguez. Quique Rodríguez, os dous primeiros directores do Centro Municipal de Información Xuvenil. Ola, bo día. Como vedes, xa non somos tan novos. Non. Pois non. 25 anos despois. Bueno, 5 anos levaba o Centro de Información Xuvenil xa funcionando na súa sede en Durán, Loriga, cando nos dixeron, casi de hoxe pa mañán, que tiñamos que vir aquí ao fórum. De entrada dixen mi madriña. Alá en 4 camiños. Bueno, me parecía a min, que son do centro histórico. Logo descubrín que o centro comercial estaba aí en 4 camiños, aquí ao lado. Ao principio estábamos ao lado do centro comercial, agora o centro comercial está ao lado do fórum. Isto cambiou moito. A verdade é que chegar aquí foi todo un descubrimento, un espazo que axudounos a pasar máis aló do que era simplemente a información xuvenil, informar a xente nova de traballo, de educación, de ocio, que son os intereses que siguen tendo, non? E poder achegarnos a xente nova que facía música a través dun concurso que fixemos aquí neste mesmo espacio, Nordés, da man de Radio Coruña Cadena Ser, de achegarnos a xente nova que facía cómics e fixemos unos maravillosos semanas do cómic que foron o nacemento do actual Salón do cómic que se fai no Centro Histórico. E, bueno, achegarnos a tantas iniciativas gracias, bueno, non só aos espacios, sino tamén ás persoas. Agustín, que nos deu toda a clase de facilidades, a biblioteca, que participou con nós, e as súas fondos na mostra de turismo xuvenil, tantas outras iniciativas que non vou describir porque, es que me alongaría moitísimo. Solo recordar tamén a outra persona que se marchou a outro mundo, a Mercedes Fernández, unha compañeira de información xuvenil, que falo dela casi nadie se acorda porque era unha persona moi tímida que se entraba e se metía no seu chollo e casi non se lle veía. Tamén recordar as miñas compañeiras Bea Doldán e Carmen Novás, que sin elas non podería ter feito todo o que fixemos daquela. E logo, bueno, pois, agora falar aquí que foi o seguinte director do que pasou a partir do siglo XXI. Bueno, e dar unha aperta aí que estarás na casa Óscar, que está na casa con COVID, que é o actual director do CEMIX, que debería de estar aquí. Bueno, grazas, Ana. Efectivamente, eu aquí de convidado de pedra porque tiña que estar Óscar, pero bueno, o pobre pois foi o que lle tocou desta vez, pero afortunadamente está ben, vale? E si, tocoume o novo contexto do CEMIX, o contexto web, foi un pouco así o que me levaba un ano no edificio e foi unha aterraxe intensa, sobre todo, bueno, contando co alto nivel referencial que tiña esa oficina, non só a nivel local, senón tamén cando ias por aí a nivel autonómico, incluso a nivel nacional. E, bueno, ese crecemento no entorno digital foi unha aventura, por suposto, para min apaixonante, traballando no mundo da información e da documentación. Aportar toda esa estrutura nun novo contexto e ver a resposta que tivemos pois foi realmente unha experiencia apasionante e intensa, sumado ademais ao crecemento das demandas presenciais, porque eu sí que son unha persoa que reivindico moito o valor do presencial, o valor da conversación, o valor do encontro, o valor de integrar esa diversidade que decía Agustín, o valor desa colaboración que mencionaba Mary, que me parece clave para poder obter esa integración, e, ademais, a capacidade de innovación que fomos vendo tamén cos avances e iniciativas das diversas corporacións foron tamén un acicate para esa mellora constante, non só no entorno digital, senón, como vos decía, tamén no entorno presencial. Non foi só a páxina web un dos avances nos que nos vimos involucrados, senón de procesos de participación moi importantes, como foi o Foro da Mocidade,
no que tivemos tamén gran demanda por parte da cidadanía máis nova, o que tamén conlevaba novos retos e oportunidades para nós de aprendizaxe, tamén o fomento dunha caixa de recursos para que as asociacións e entidades do terceiro sector poderan dispoñer de elementos que lles permitisen promover as súas iniciativas, a ampliación do programa de antenas de información juvenil, que tamén o ampliamos a novos centros e tamén de correspondentes a asociacións. É curioso, pero unha das concelleiras foi a antena de información juvenil, Claudia, que anda por aí. Bueno, curioso non, a verdade é que hai un mogollón de antenas que andan agora por 1000 sitios diversos e que vas atopando, curiosamente, bueno, fanche ver o paso do tempo tamén, como non. A ampliación da oferta de carnés, despois tamén nesta última etapa, que xa lle tocou a Óscar, pois, o desenvolvemento da plataforma 14 como espazo de creación, quero dicir, un mogollón de iniciativas que normalmente, sobre todo, eran consecuencia dun feedback ou dunha demanda que xente nova nos facía, o cal para min me parece fundamental. E despois, bueno, na actualidade o CEMIX, o crecemento, non sei se o sabedes, pero, bueno, triplica os seus espazos e son espazos de información juvenil, con máis persoal, máis horarios e máis oferta, xa non só no Foro Metropolitano, senón tamén en Ágora e na Cidade Bella. Despois, bueno, claro, a parte de importancia de estar no Fórum, é que xa o dixo aquí todo o día, la que subiu a un escenario. Que dicirvos, non? Quero dicir, cando montaban o feito de montar cine terraza, nos montaron conta kilómetros cos monólogos viaxeiros, que a biblioteca montase unha mostra bibliográfica para apoiarnos. A xente de conserjería, Juan, Eva, María José, Kiko, veña cañóns para arriba, cañóns para baixo, montar as jornadas, a recibir a peña, a dar os abonos. Eu falando con Agustín de como podíamos facer algo no auditorio. Claro, quero dicir, un cincezá, pero foi intenso, foi emocionante, foi apasionante, seguramente a época profesional da miña vida, mais a día de hoxe, vamos, non sei que dicir, non teño palabras, porque ser fomero é un pouco todo iso, non? É un sentimento, algo que non se pode explicar. Moitas grazas. Somos Fórum. E seguimos coa última tanda de persoas que traballan ou traballaban no edificio e que neste momento non podemos facer visible porque senón estenderíamos isto, pero bueno, quedan nos taquillas, cines, programación, a Federación de AMPAs, o APOE, limpeza, e incluso persoas que levan toda esta gala presentes, pero que non as vemos, que están alá arriba no poleiro. Juan e Óscar, moitísimas gracias. Un aplauso para vos. E que todos eles son importantísimos, aínda que hoxe non sean visibles, porque sí, Fórum é eso, son moitas dependencias, son moitos espazos e moita xente. Pero unha das caras que nunca será invisible, porque é unha das primeiras que vedes nada máis entrar no edificio, ou unha das que primeiro escoitades cando chamades para pedir información, é a da nosa compañeira Eva de Conserxería, que hoxe ven acompañada de Suki Naveira, que foi a primeira directora da Oficina de Rexistro Municipal que tamén temos aquí neste edificio. Así que con todos vos, Eva Mera e Suki Naveira. Arriba! Bos días. Despois de todo o que dixeron, vai ser moi complicado decir algo máis. Pero xa pasaron 25 anos. 25 anos. Tiven a sorte de que me trasladasen a traballar aquí ao Fórum cando se inaugurou. A este edificio que para min é máxico, ten imán, con persoas con moito talento, capacidade, empatía, e das que aprendín todos e cada día dos 12 anos que estiven aquí. Por suposto, Agustín e Avi, nunca vos poderei pagar todo o que fixéstedes. Nunca. E a ciudad vos debe moitísimo. Vim para integrarme xunto ca miña compañera Manoli, que estás por aí, nun proxecto novo e ilusionante na Administración Local na Coruña, unha oficina ventanilla municipal. Era o rexistro da información e polo nome cultural non.
Co concepto de ventanilla única, tiñamos como obxectivo tentar resolver as demandas de tramitación administrativa municipal, e non nos enganemos, case sempre engorrosa, sin que a ciudadanía tivese que peregrinar por varias oficinas ou edificios municipais, solventalas e, de non conseguilo, ofrecerlles unha orientación e información onde podían acudir para resolvelas. Ao principio non viña moita xente, preferían baixar ao centro. E mentras non se incrementaba o número de usuarios, colaboramos nas propostas que nos suxerían, nas iniciativas que entendíamos viables, entre outras, colaboramos cas primeiras inscripcións no programa de ocio. Xa despois mudamos a outra oficina, máis grande, máis visible, e xa houbo que coller quenda. Tarefas como as primeiras solicitudes de becas de comedor ou solicitudes para poder acceder a unha vivenda na fábrica de trabacos, xestionámolas aquí. Hoxe, en día, e sin restarlle as ventaxas que ten a tramitación electrónica, sigo pensando que debemos de reforzar os servicios presenciais de atención á ciudadanía. Valorar debidamente as persoas que os prestan. E a unha imaxe da administración apercibimos na atención que recibimos. E no foro, entre outras, esta tarefa desempeña eficazmente na conserxería a compañeira Eva. Non quero marchar sin dar as grazas a todos os que traballastedes aquí, os que seguides a traballar, sobre todo os da Oficina de Información e Rexistro, que era a miña parceliña, vale? Os compañeiros de outros edificios municipais, que sempre nos correspondéstedes cando vos pedimos axuda. Por suposto, os usuarios, que fixéstedes crítica construtiva para mellorar e axudar a mellorar entre todos, e compartístedes connosco o voso tempo, inquedanzas e proximidade. Yo quiero volver a recordar a Kiko, porque hoy estaría aquí, sería el sarau de él, porque era un festeiro. Decir que para mí Fórum es una gran familia. El día que entré aquí, recuerdo a Agustín decirme, bueno, yo me voy y cierra. Y dije, ay Dios, ¿qué cierro? Esto es enorme, me voy a perder. Y me perdí muy a gusto porque llevo aquí 25 años y sigo perdida y encantada de la vida. Es una gran familia y todo esto se debe, sobre todo, al público que nos viene todos los días al edificio, que comparte aficiones, que hace sus talleres, va a las bibliotecas. Creo que sin ellos nosotros no estaríamos aquí. Tengo muchísimas ganas de volver a verlos, sobre todas las actividades, y que vuelva el edificio a ser lo que era, al 100% de vida, porque está muy apagado. Y que este virus, por Dios, acabe pronto y volver a la plena normalidad. Y nada más, chicos, que estoy encantada. ¡Somos Fórum! Estamos a entrar na etapa final da gala. E, bueno, ainda que... Permitidme que faga un inciso, ainda que recordaron varias persoas, varios dos convidados que viñeron aquí. Permitidme de me recordar un pouquiño máis aquí co Cotelo. Se choro, non pasa nada, porque era unha persoa que levaba o Fórum no corazón. Este 25 aniversario non é o mesmo sen el. Kiko, te queremos. Fixemos o intercambio de papeles para que isto non pasara, pero xa vexo o que pasa. Temos que falar de outra persona que está ahora mismo presente, que nos vai deleitar ca súa actuación e que lle pasa como a Kiko Cotelo, que leva o Fórum no sangue, leva o Fórum alá por onde vai como estandarte. É un artista multidisciplinar, ademais é compañeiro e sobre todo amigo, e estamos seguros de que xa o vistedes en mogollón de actuacións, porque conta contos, fai monólogos, fai presentacións, el fai de absolutamente todo. É presentador tamén. É tamén presentador, pero hoxe quitamos o papel e o que hai, non se pode estar en todos os lados. Pero bueno, vamos lle dar a benvida, non? O noso amigo e compañeiro Ramiro Neira. Moitas gracias, Juan.
Vou cumprir o que dixen onte, que vou poñer aquí o cronómetro. Así xa non me paso de tempo. Ben, hai que recoñecer que é fastidiado actuar neste tipo de galas, non? Antes de nada, porque, aínda que estemos emocionados, agora, pois esta gala fai... Tedes fame, non? Son as dúas. Eu aquí por riba, dicindo... Claro, e agora Ramiro que nos vai contar. E non sei moi ben o que vos vou contar. Non teño nin idea. Tamén estou emocionado lembrando a tantas e tantas persoas que a mí me marcaron a vida. Onte, por exemplo, cando fixemos o ensayiño aquí, saiu a palabra ou a reflexión sobre que estes actos poden ser un pouco exaxerados, non? Ou se ten de exaxeración. Mira que palabras tan fermosas, non? Familia, compartir, valores, non? Cuidado coa exaxeración, porque vendo este cumpleanos tal como estamos, con estas mascariñas, que pensaríamos se fai 10 anos vísemos a película Estallido? Sabedes cal é? Pois unha película dunha enfermidade, dun virus, dun mono que se pasa aos humanos e se leva a parte en todo o mundo. Diríamos, os guionistas se lles vai a pinza, non? Pois mira ti. Por lo tanto, a palabra exaxeración, ou por exemplo, outra película, El día de mañana. Sabedes cal é esa película? Tampouco, tedes que vir máis ao cine, ao fórum, Vale, vos lo recomendo. É unha película onde, basicamente, pois o mundo se conxela. Mirad o que pasou en Madrid. Que faltaba Papá Noel ali na neve. Vale. Quero dicir, as cousas exaxeradas non sei. Bueno, hai outro ciclo de películas que, polo visto, é Objetivo La Casa Blanca, non? Mirad o que pasou no Capitolio. Co tipo con cornos e tal. Claro, vemos iso e decimos, hostia, os guionistas sí que exaxeran. Pois non exaxeran. Gustaríame pensar, Vi, que non te vexo, pero estás por aí, non? Imos xogar a Rafaela Carrá. Se o Fórum fose unha película, para ti que película sería? Sí? Sí. E Agustín, para ti? Que película sería o Fórum? Para min, personalmente, sería Una noche en la ópera, dos hermanos Marx, non? Onde está esa escena, non? Do camarote dos hermanos Marx, non? A min era o que me suxería o Fórum cando eu entraba aquí de usuario, fai moitísimos anos. Non tanta xente percorrendo. Pero cuidado, porque ainda hai películas que de súpeto ao mellor se poden cumplir. Vendo isto se poden cumplir, non? Se Madrid quedou xeado, se temos unha pandemia, se invaden o Capitolio, ao mellor podemos sufrir un Independence Day. Non? É o que nos falta, que veñan os extraterrestres e que nos fastidien a todos, non? Ou outra máis perigosa. V de Vendetta. É risa, hostia, pero dá medo, Os políticos teñen a responsabilidade de que eso non ocurra, por suposto, pero, sobre todo, edificios como Fórum Metropolitano fan que iso non ocorra. Por todo o que se dixo aquí. Seguramente iso non ocorra por todos os valores, por todas as palabras que se foron dicindo. Eu, a nivel persoal, o Fórum Metropolitano marcoume a vida completamente. Dicía unha usuaria ao principio que para ela fora como unha paracaídas. Para min, miña nai foi un paracaídas o Fórum Metropolitano. Ao pouco de morrer o meu pai, a miña nai refuxiouse aquí. Estivo moi ben acompañada. Por lo tanto, para min, este edificio xa ten todo o sentido do mundo. Eu entrei como usuario e parecime un espazo máxico onde había nenos correteando por aquí, adolescentes entrando no Centro de Información Juvenil, persoas maiores indo a actividades formativas e actividades formativas diferentes. Parecíame máxico. Pero eu daquela comezaba un pouco a ter un grupo de teatro amador e a min este auditorio chiflábame. Chiflábame tanto porque eu vin aquí a primeira obra que me marcou, un pincel máxico, Agustín, nunca se me esquecerá. E sabedes que eu era un adolescente como moi impulsivo e viña aquí todas as tardes a molestar a Agustín.
Agustín que temos unha obra, Agustín temos unha obra, Agustín temos unha obra. E sabedes que o podía molestar todos os días. Non había un día onde non me recibise ou non falase con el. Claro, tanto molestei que un día me dixo, a ver, se vides varios de teatro aficionado, por que non vos xuntades e organizades unha mostra de teatro aficionada? Agustín, como tiñas tanta paciencia, tío? E que viña todos os días. Por iso, eso que falache desde mestre, que falou tamén Avi, efectivamente, fuchedes mestres. Fuchedes o meu mestre, mestres de moita xente. Que agora crecimos e que agardo que os vosos alumnos e alumnas vos fagan sentir orgullo. Porque eu sei que sinto orgulloso de pertencer de algún xeito a este edificio. Moitísimo orgullo. E sobre todo a confianza de abrir as portas a este edificio a unha persoa como a min. Ao principio sentíame que era especial. Tiñen confianza en min, non que va. Tiñan confianza en todo o mundo que entraba no edificio. En todos. En todos, en todas. Esa confianza pasou de Agustín, pasou a Avi, pasou a Betina, pasou a Ana Judel, pasou a todas as direccións deste edificio. E sabedes que pasa? Que cando abriche desas portas deste edificio, para min se abriron as portas de coñecer as persoas que facían que este edificio fose máxico. Persoas que hoxe en día son os meus amigos. Eu a Juan Luaces quero moitísimo, moito, moito, moito. Kiko Cotelo, que se nomeou, un amigo que levarei sempre aquí. E despois persoas que, aparte de ser amigos, admiro fondamente. Admiro como sodes, admiro a vosa maneira de traballar, admiro a vosa amplitude facer isto. E que a xente que chega aquí con proxectos, con ideas, se xanten tan ben acollidos e acollidas. E todo isto fixíchedes entre todos e todas vos. Todos e todas vos. E, polo tanto, o que quero dicir é que aquí non se exagerou absolutamente nada. É unha realidade e o conseguíchedes. Moitísimas grazas. Grazas. E me sobraba un minuto. Bueno, vou facer unha cousiña. Tamén o bo destas galas, o perigoso de actuar de último en galas deste tipo, que, por exemplo, se faga moi pesado e a xente marche. Eu estaba tranquilo nese aspecto, sabedes por qué? Porque como pecha o acto a alcaldesa, aquí non se mueve ni Dios. Foi un auténtico placer. Moitas gracias. Bueno, despois de Ramiro, chega o final. Agora sí que sí. Agora sí que sí. Para que un centro como este chegue a ser un referente cultural, fan falta moitos apoios. Fai falta apoio cidadán e, sobre todo, fai falta apoio institucional. Para seguir estando aquí, precisamos un proxecto cultural de calidade. Por iso lle pedimos ao Concello que aposte por nós. Que aposte forte pola cultura. En todas as súas facetas, porque somos un ben de primeira necesidade. Así que, nada, como xa veredes, a nosa última convidada sabe moi ben do que estamos a falar, porque foi durante uns meses a máxima responsable da área de cultura e agora é a maior representante da cidade. Así que, con todos vos, a señora alcaldesa Inés Rey. Moitas grazas, Gema e Iván. Non se move ni Dios, decía Ramiro, pero igual todos tedes fame, así que imos ir o máis áxil posible. Moi bo día a todas e a todos, querida familia do Fórum. 25 anos xuntos, como pasa o tempo. Todos os que estamos hoxe aquí somos Fórum. Unha filosofía, perdón, teño que quitar isto porque coas dúas máscaras é que xa é complicado con unha e con dúas é terrible. Decía que
Todos os que estamos aquí hoxe somos Fórum, unha filosofía de como entender e facer cidade de inmenso calado. Falar do Fórum é falar dun espazo de unión, falar do Fórum é falar da vontade de ir sempre un paso por diante, de poñer en valor as ideas e de traballar conxuntamente. Sen dúbida, a aposta por transformar unha zona industrial ocupada, como xa nos contaron por aquel entón, por inmensos depósitos de cru de Camsa, nun espazo verde que albergara o Fórum Metropolitano foi unha decisión valente e, dende logo, cunha perspectiva de futuro exemplar. A idea foi simple, imos facer un edificio singular para impulsar, dar e facilitar vida. E a gasolina deixou paso a miles de libros, a miles de películas, a un dragón cabalgado por todos os nenos e nenas que creceron nos castros, na Gaiteira e tamén noutros barrios da cidade. Así foi como naceu o Fórum, unha infraestructura plural, pioneira, que misturaba servizos propios do Concello con outros máis vinculados ao tecido social e particularmente ao servizo da comunidade na que se asentou. O resultado foi unha aposta de barrio que acabou facendo cidade. Mais o que verdadeiramente marcou o carácter do Fórum foi sempre a súa cercanía, chegando a converterse moi pronto nun verdadeiro símbolo de proximidade, un espazo para a convivencia, para a innovación, un obradoiro de experiencias, un envoltorio único para a cultura, pero sobre todo un lugar de encontro. Como lugar polivalente e plural, foi sempre foro de ideas, de pensamentos e de transformación. Un lugar de descubrimento e de impulso, e, desde logo, de enriquecemento do tecido cultural e de servizos. Compre poñer en valor especialmente moitos dos programas que converteron a nosa cidade nun referente nacional. Un claro exemplo foi o ciclo Todo Público, a proposta estable de artes escénicas para nenos e nenas a temprana idade. O Fórum foi dos grandes impulsores das artes escénicas para o público familiar no noso país e segue sendo. Pero isto é só un exemplo. O programa de Lecer, que naceu no Fórum e que máis tarde se estendeu polo resto de centros cívicos da cidade, foi outra aposta volcada en espertar novas sensibilidades entre o público máis diverso. Sen esquecer a Filmoteca Fórum Metropolitano, cunha programación estable de cinema alternativo non comercial, en versión orixinal ou o cine en terraza como outra maneira de desfrutar da sétima arte. Importantísima tamén a punta de lanza que significou a Biblioteca do Fórum, que constituíu o inicio da descentralización como primeira biblioteca que saíu de Durán Loriga e que deu paso á maravillosa rede que temos hoxe en día e que é, sen dúbida, un referente nacional. E non podemos esquecernos do espazo xuvenil nin daqueles campamentos para rapaces e rapazas de 13 a 12 anos en Nadal e no verán ou de actividades como Dormir no Fórum. Mais o Fórum tamén é empatía e solidariedade. Aquí medraron servizos como a Unidade de Servizos Sociais, o equipo de erradicación do chabolismo ou o Centro de Formación Prelaboral da Fundación Azcor. Tamén a Oficina de Información Sociolaboral, que estaba situada no Centro de Información Xuvenil e mesmo un departamento da Policía Municipal. Esa singularidade do Fórum non foi casual. A aposta audaz por ese centro no que xuntar unha biblioteca municipal, un centro social, unha filmoteca, unha hemeroteca e un centro de información xuvenil non Beusoa. Formaba parte dun proxecto político que defendía e acreditaba nunha cidade integradora. Por iso creo que é de xustiza tamén lembrar as persoas que fixeron posible isto. Sei que son moitos e moitas os que co seu traballo situaron ao Fórum no que é un espazo patrimonio de toda a cidade, pero quixera facer unha especial mención a quenes pensaron e imaginaron o que hoxe é unha realidade consolidada por 25 anos de experiencias que forman parte do noso patrimonio colectivo. Francisco Vázquez, daquela alcalde, e José Luis Méndez Romeu, que se empeñaron en facer deste espazo un referente cultural e social non só dun barrio, senón de toda a cidade. Quero, nomeadamente, tamén agradecer o traballo dos seguintes concelleiros e concelleiras de Cultura que, despois de José Luis Méndez Romeu, exerceron esas
competencias nos diferentes gobernos municipais, como Carmen Marón ou Carlos González Garcés, María Xosé Bravo, Ana Fernández, José Manuel Sande, que hoxe nos acompaña, ou Jesús Celemín. Moitas grazas a vos e tamén as concelleiras que hoxe están aquí, a Aurora Moinelo, Ermitas Valencia, que tiveron competencias en xuventude e tamén traballaron directamente co fórum. Por suposto, a todos os que estivechedes nesta tribuna no día de hoxe, dende Emilio Vega, a Agustín e Avi. Por certo, Avi, non te vexo, pero Avi é con H, non? Sí, bueno, xa estropeei o guión do acto, pero eu quedara pensando Avi era con H. A Chus, a Mary, tamén a Iria Mejuto, a Richie Rozas, a José Luis, a Laura, a Ana, Quique, a Suki, a Eva e ao monólogo de Ramiro. Quero expresamente amosar o meu recoñecemento a persoas como José Luis González, Agustín Lorenzo, que tamén teñen grande mérito de que hoxe esteamos aquí rendendo homenaxe a este fermoso lugar de encontro. Por suposto, non me podo esquecer de Ana Judel e de todo o seu equipo que manteñen vivo o noso fórum cunha paixón e dedicación encomiables, porque esa vocación de hai 25 anos mantén hoxe intacto ese obxectivo, aínda que poidan ter mudado as formas en que se persegue, como todo que muda e evoluciona. Agradecer tamén o traballo das empregadas e empregados, os técnicos, profesionais de distintos sectores e de todas e cada unha das persoas que fixeron o posible, que seguen facendo cada día posible que o fórum siga sendo este espazo de referencia. Deste inxente traballo e implicación son testemunhas directas os miles de usuarios que pasaron polo fórum nestes 25 anos. Bueno, miles, podería decir que millóns, porque son 10 millóns de visitas en 25 anos que teñen convertido a este fórum en alma de cidade, dunha cidade que fai das experiencias compartidas a súa razón de ser. Lembraba ao comezo da miña intervención o cambio, a transformación urbana que deu paso a este espazo. Hoxe en día a transformación dos espazos urbanos multiplicou a súa velocidade debido ás exixencias derivadas da pandemia. Para afrontar retos e desafíos desta envergadura, tamén a esencia do fórum nos serve de exemplo, pois o encontro desde a diversidade, o traballo conxunto, a posta en común de ideas, o esforzo solidario que tan ben representa o fórum e o oxíxeno extra que nos permite superar os cumios máis difíciles. O fórum adiantouse a súa época tamén nisto, ensinándonos o camiño. Grazas a toda a familia que construíu este fórum con tantísimo esforzo e cariño. Convídovos a seguir traballando desta maneira, a seguir facendo do fórum un exemplo do que nos distingue como cidade solidaria e profundamente integradora. Parabéns Fórum Metropolitano, parabéns a Coruña por outros 25 anos de cidade, solidariedade, servizos e cultura. Moita cultura. Somos Fórum. Moitas grazas.